Outes xa conta con socorristas nas praias. O Concello de Outes convértese no primeiro da comarca en dotar as súas praias de socorristas. 6 persoas foron contratadas para cubrir este servizo na praia de Broña, a máis ampla e concurrida do municipio. Outes anticipase así a chegada do turismo e do calor, que dende hoxe chega á comarca. Os socorristas están operativos dende 1 de xullo. Con recursos propios do Concello, amplíase así o servizo que funcionará ata o 20 de setembro. Podemos dicir que xa dende o 1 de xullo temos contratados a 6 socorristas a tempo completo e, bueno, convertiéndose a praia de Broña, que é onde están, digamos, destinados, na primeira praia, se non me equivoco, da comarca, que ten ese servizo. Bueno, os socorristas estarán prestando, ou estarán realizando estas labores hasta o 20 de setembro. Nos o que quisemos en este caso foi engadirlle e cubrir con recursos propios o período que non cubría a subvención da Xunta de Galicia, que como pola cal financiamos este servizo, e bueno, pois entendemos que é un servizo que se está funcionando correctamente xa dende esta semana e agardamos que siga así funcionando hasta o 20 de setembro. Ademais de realizar as labores propias de prevención e auxilio, 6 socorristas ofrecerán tamén información aos bañistas e controlarán o aforo do areal. Dende o Concello queren evitar as aglomeracións, polo que en canto consideren que o aforo da praia está completo, informarase cun cartel a pé do aparcadoiro para que os bañistas se desplacen xa a outras áreas. A praia de Broña xa dispón tamén de paneis informativos explicando as medidas que se deben cumprir. En canto á situación especial que temos en estes momentos, por mor do COVID, bueno, o que se está desenvolvendo é, en primeiro lugar, unha labor de información. Situáronse ou puxéronse, colocáronse varios paneis informativos, bueno, donde se establecen as distancias que hai que manter, as medidas de seguridade que se deberían manter no propio areal. En segundo lugar, os propios socorristas van a desenvolver unha labor, por así decirlo, a maiores do que é habitual de vixilancia, non? De que as distancias se manteñan, recomendando, se hai algún problema, que evidentemente se tomen as medidas necesarias, posto que evidentemente os socorristas só poden facer esa labor de recomendación, non? E tampouco é cuestión, por así decirlo, de poñer un policía diante ou detrás de cada usuario da playa, non? Nós o que apelamos aquí é ao sentido común, a responsabilidade da xente. Repito, nós o que estaremos aí informando, a praia vai ter sempre persoas pois atendendo a esta función de información e tamén, bueno, temos pensado en caso de que observemos que o aforo, como pasa sobre todo en moitos fin de semana de xullo e agosto, se está completo, está sobrepasando, ainda que aquí medir o aforo é complexo polas cuestións das mareas, como ben sabedes, bueno, sí que temos previsto a colocación dunha sinal para recomendar outros destinos aos potenciais usuarios, é dicir, que xa non teñan que baixar do coche e que collan outra dirección, outro destino, non?